Os recursos TIC na aula. Existen varios recursos TIC que poden resultar moi útiles e adecuados cando se usan correctamente. Os máis utilizados hoxe en día son o ordenador. É a base de calquera outra ferramenta. Sen el non se poden utilizar outras como a pizarra digital ou o proxector. Con esta ferramenta dispoñemos do que queiramos no momento que se desexe. Información, comunicación. Pódese empregar para ter un blog de aula, para manter contacto coas familias. É unha ferramenta que hoxe está ao alcance de moitas persoas. O proxector, co cal se pode visionar o que se queira dende o ordenador. É útil para ensinar imaxes, vídeos, contos. A pizarra digital interactiva. Con ela, os nenos poden realizar actividades con só tocarlle coa man. Cada día está máis integrada na aula pola súa gran aportación de posibilidades. O libro electrónico. É unha ferramenta que aínda non está moi integrada nas aulas, pero que sería outra maneira de visionar contos e de interactuar coa tecnoloxía. Ademais dos recursos mencionados, hai outros que son moi novidosos. A Vinci Tab é unha tableta indicada para nenos de 0 a 3 anos. É moi resistente, xa que está especialmente formulada para soportar o trato que pode recibir por parte dos nenos. Resulta moi útil para estimular aos nenos e adentralos no mundo das novas tecnoloxías. Contén multitude de xogos adaptados a cada idade. A Smart Table é unha mesa interactiva indicada para nenos de educación infantil e o primeiro ciclo de primaria. É un centro de aprendizaxe interactivo donde traballo e xogos se unen. Ten a posibilidade de que máis de un usuario poida utilizala ao mesmo tempo. Conta con aplicacións didácticas que permiten o traballo en equipo. As paredes e alfombras interactivas. Son superficies interactivas que proporcionan unha experiencia continua de movemento, acción e diversión, xa que permiten xogar ou interactuar co contido proxectado no chan ou na parede. O proxector de hologramas permite visualizar imaxes tridimensionais. Os seus usos son innumerables, posibilitando a observación de obxectos dunha maneira diferente.